Esta mañá presentábase en Rianxo a terceira edición da Andaina Solidaria en favor da Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, a SANOC. A cita, organizada por esta entidade en colaboración co Concello, terá lugar o vindeiro 12 de outubro. Ese día haberá dous percorridos, un de 4 km de dificultade baixa e outro de 11. A saída está prevista dende a Praza Castelao, ás 10:30 da mañá. Un percorrido que chamamos noso verde, que é para nenos para chavalada máis pequeniña, máis que poida ser accesible, que poidan incluso levar carros de bebé e cousas así, e despois temos o percorrido de grandes, que será sobre entre 10 e 11 km, máis ou menos. O alcalde Julián Bustelo fixo unha chamada a participar nesta andaina, cun marcado carácter solidario, pois todo o recadado irá a parar aos fondos desta asociación, que axuda a nenos con cancro. Dende aquí tamén fago un chamamento para a participar na andaina, porque ademais se convirte nun acto festivo, en o que pues todos nos atopamos na rúa e disfrutamos tamén de distintos puntos do noso Concello, pero no caso de que aquelas persoas que, polos motivos que sexan, non poidan participar, pois que sí que colaboren na medida do posible coa finalidade da andaina e con esa recaudación que esperemos que sexa tan espectacular como nos anos previos. Dende a SANOC agradeceron a colaboración non só do Concello, senón tamén das diferentes empresas e comercios colaboradores da andaina, así como tamén voluntarios, que fan posible que a cita poida celebrarse. Para nós é todo un orgullo que se poida normalizar e visibilizar esta enfermidade, que é unha realidade para moitas familias, e que da que realmente non se coñece tanto, non se ten coñecedor no público máis xeral ou na sociedade máis ordinaria, digamos. E actividades como esta, a verdad que nos enche de orgullo poder colaborar e que a xente de Rianxo tamén se involucre coa causa. Cabe lembrar que na última edición superáronse os 800 participantes, logrando recadar preto de 15.000 euros. Sin estas iniciativas sería imposible levar a cabo a labor que facemos na asociación con todo o equipo que hai, non? De psicólogos, de traballadores sociais, de os profes que están nas aulas hospitalarias e demais, todo un equipo que está aí traballando polos nenos e polas familias e que, se non fora por iniciativas como esta, sería moi complicado levar a cabo. Para máis información e inscricións, os interesados poden visitar a web de M Sports.